Non nos fai gracia. Tanta burocracia. Non nos fai gracia. Tanta burocracia. Pola recuperación de nosos dereitos. Reducir o horario de profesorado, reducir ratios, aumentar os cadros docentes e aproveitar precisamente esa reducción de alumnado para mellorar as condicións nas que traballamos e nas que damos a atención educativa ao alumnado. En vez de facer todo iso, o que hai é simplemente unha consigna moi clara por parte agora de Rueda, pero seguindo a estela de Feijóo, que é que non se lles pode dar un peso máis ao ensino público, nunha contención de gasto absolutamente ridícula, que o que fai é que un profesorado que xa tiña motivos para estar descontento, agora o que está é farto. Xa está farto. Poderíamos falar de todas as cuestións que pasaron ao longo deste curso, como se fan as sustitucións, cando fai a Consellería os chamamentos, que os fai realmente cando lle dá a gana. Poderíamos falar da denegación sistemática das licencias por asuntos propios ao persoal sustituto, pero xa a última foi esta instrucción que mandou a Consellería de final de curso, obrigando a celebración das reunións formais de departamentos e tamén dos claustros. Isto é, obviamente, unha ilegalidade manifesta, pero non ten ningún tipo de sentido facer un órgano colexiado cando falta parte do persoal que forma ese organismo. Creo que o noso traballo non é facer esas labores administrativas, témonos que dedicar a docencia. Isto non pode seguir así, porque estamos fartos desta burocracia e que tería que contratar a moitísimo máis persoal administrativo en todos os centros, maior número de docentes que axuden a mellorar esta situación e que tirar hacia un ensino de calidade. Os estímulos que temos para entrar nun equipo directivo son moi reducidos, nin por reducción horaria, nin por concurso, nin por puntuación no concurso, nin por complemento. En cambio, toda a documentación, toda a burocracia coa que nos temos que enfrontar ano tras ano sobrepasa as nosas posibilidades. A pregunta é, o claustro, os equipos directivos cando fan o resto das cousas, as cousas importantes que teñen que ver precisamente coa atención á diversidade, que na que me vou centrar un apuntamento rápido. Agora, para termos atendida a atención á diversidade, hai que loitala, hai que competila, convertirse nun concurso. Ti non podes, co teu interlocutor necesario, que é o inspector, non tes ninguna garantía de que podes conseguir o profesorado que necesitas de PT, no caso dos institutos, de AEL, do que sexa. Non, tes que entrar nunhas dinámicas perversas, como poden ser o ARCO, o programa Proa Plus, con as condicións absolutamente demenciais. Porque se os traballadores tuveran esa formación inicial e tuveran coñecemento dos seus dereitos, empezarían a exixilos dunha forma moito máis forte. Por exemplo, o tema da vixiancia da saúde, unha vixiancia da saúde totalmente deficiente e que temos que recordar que é un dereito que se conseguiu no ano 2012 despois dunha loita de moito tempo na vía judicial por parte da CIGA Ensino. Incumprimento da realización das avaliacións de riscos nos centros educativos, saber quen coñece que lle fixera unha avaliación de riscos nos seus centros educativos. O incumprimento da protección das mulleres en risco no embarazo e na lactancia, dos seus dereitos como traballadoras, que están recollidos en reales decretos estatais e normativa autonómica incluso. O non funcionamento dos comités de seguridade e saúde. A ausencia de avaliación dos riscos psicosociais que tanto nos afectan no noso sector. Estrés, burnout, risco e acoso laboral. Somos os profesionais de infantil os que temos que estar aí organizando e tendo en conta o período que en cada caso de cada neno ou de cada nena ten que ser distinto e ten que estar acaído a ese caso. Igualmente, temos que contar coa orientación e a diversidade na educación infantil, importantísimo. Evidentemente, a orde que nos pon enriba da mesa a Consellería é ignorar tanto a tradición pedagóxica, psicolóxica, como a praxes educativas que levamos facendo dende os anos 90, porque a educación infantil non ten carácter asistencial, ten carácter educativo. Neste último trimestre, sabedes que levamos a todos os centros educativos esta campaña demandando unha mudanza do rumbo na política educativa e na política laboral da Consellería de Educación, que é obvio que é unha necesidade imperiosa, e eses males
que atravesaban prácticamente todas as direccións dos centros, esa burocracia tamén se foi estendendo, evidentemente non na mesma dimensión, a todo o profesorado, nesa dinámica na que toda a cidadanía somos parte da administración, porque nós lle facemos parte do traballo, sedes electrónicas, etc. É dicir, nós somos parte da engranaxe, e o que se fai é adelgazar o que é a función pública para que nós fagamos parte do traballo desas persoas que se xubilan e que a fin non se cubren as baixas. E iso tamén leva a que non se dote de persoal administrativo nos centros, porque é moito máis económico que fagamos nós ese traballo. E que fagamos nós ese traballo ao mesmo tempo que non se permite que recuperemos aquel dereito que eu creo que é un das cuestións centrais das demandas do profesorado, que é reducir a carga lectiva. E reducir a carga lectiva, ás veces eu creo que é certo, corrixídeme se me equivoco, que nos dá un certo reparo, ás veces, socialmente dicirlo, non? Porque parece que queremos traballar menos do que traballamos, non? E o que queremos é traballar mellor. Traballar 18 períodos lectivos en secundaria ou traballar 21 períodos lectivos en infantil e primaria, primeiro é traballar como se traballou. Desgraciadamente só aqueles 2 cursos en primaria con 21 horas, mas históricamente desde sempre con 18 en secundaria. É traballar naquelas condicións. Que ocorre? Que desde aquel momento a hoxe, as condicións nas que impartimos docencia, supoño que coincidiremos todas e todos, son peores. Entón, impartimos en peores condicións o noso traballo e facémolo máis horas e atendendo a máis alumnado. Sempre falamos dun dato que é claramente sintomático. Cando hai anos se incentivaba económicamente o profesorado para que se xubilase con 60 anos, a inmensa maioría non se xubilaba. Hoxe en día escapa todo o mundo correndo. Iso é evidencia palmaria de como empeoraron as nosas condicións de traballo. Todos somos conscientes do momento da crise social e económica que atravesamos. E hai unha derivada de toda esa crise social e económica que é fundamental, que é a caída da natalidade e, polo tanto, a diminución da matrícula. Aquí vai haber un montón de profesorado suprimido. Aquí vanse pechar aulas. E van a pechar os políticos que, baixo ningún concepto, están dispostos a dar un trato preferente como debe ter o ensino público. E nese momento debería aproveitarse, e hai algunhas comunidades autónomas que o están facendo, para reducir ratios con carácter xeral e para recuperar os dereitos que tiña o profesorado con eses períodos lectivos. Vai nos recibir o Consello de Educación, o profesorado do ensino público, para negociar por fin a recuperación dos nosos dereitos. Vai nos recibir para falar de establecer un plan especial para eliminar o peche continuado de aulas no rural. Vai aceptar que hai que tratar a saúde laboral de outra maneira diferente. Vai nos reunir, vai nos convocar. Pero a patronal xa vai recibir a semana que ven. Temos unha responsabilidade e temos que exercela, e, polo tanto, é manter con firmeza a necesidade de que a Consellería de Educación cambie de rumbo, e senón temos que intentar facer imposible por mudarlo nós. Moitísimas grazas a todos e todos.